E non perdan o que ven agora, que máis e que menos todos temos recibido algunha sorpresa desagradable cando vemos a factura eléctrica. Para aconsellar e orientar os usuarios, a Deputación de Pontevedra e a Unión de Consumidores desenvolven un proxecto en varias localidades da provincia. É interesante porque nos pode supoñer un aforro importante. Nós o que estamos recomendando é contratar no mercado regulado, coa tarifa que actualmente se chama Precio Voluntario Pequeno Consumidor, que entrou en vigor desde o 1 de xullo deste ano. Entonces, aí, a través deste mercado, que é regulado polo goberno, pois, estamos obtendo uns prezos máis baratos no prezo da enerxía. Logo, as outras compañías que hai, que existen no mercado, ofrecen as súas ofertas, pero conforme os seus intereses, o que eles estipulan no seu contrato, mentras que os do mercado regulado, pois os prezos, as condicións, a calidade do suministro está establecido e regulado polo que di o goberno. E aí se constata, por unha parte, que os prezos son máis baratos e, por outra parte, os dereitos que teñen os consumidores están máis protegidos. A Unión de Consumidores de Galicia ponnos en garda. Evitar que as compañías eléctricas se aproveiten e asesorarnos para que a factura sexa o máis liviana posible. Durante este mes informan e orientan a xente en 10 localidades da provincia de Pontevedra. É un servizo gratuito de asesoramento individualizado. Nos o que queremos é que veña xente por aquí coas súas facturas, e pode ser do último ano mellor, e lles prestamos o asesoramento, lle facemos unha comparativa da súa situación coas do mercado regulado, con ofertas do mercado libre, para que vexan e vexan onde atopan posibilidades de aforro. Tamén lles indicamos por canto lle saldría a súa factura se meten na tarifa de discriminación horaria. Entonces, unha comparativa bastante interesante, con números, con cifras oficiais, para que vexan que realmente onde poden encontrar aforro. A través destes dous períodos da discriminación horaria, durante 14 horas se paga o prezo da electricidade a un prezo considerablemente inferior, casi a metade. Se se paga durante todo o día a 11, 12, pois coa discriminación horaria hai 14 horas onde se pagaría a 5 céntimos, entre 5 e 6 céntimos a electricidade. Entón, aí tamén aconsellamos a discriminación horaria porque non hai posibilidade de aforro importante. E incidimos máis que nada no do termo da potencia. O termo da potencia, o termo fixo que se ten contratado na factura da luz, e se paga en función dos kilovatios que teñamos contratados. Aí tamén pode haber posibilidade de aforro no sentido de que se pode baixar un tramo de potencia que teñamos contratado, se pode chegar a aforrar 60 euros, sobre uns 60 euros ao ano. Outro exemplo, por exemplo, no mercado regulado, tes dereito ao bono social. O bono social é unha axuda que se concede a un colectivo de consumidores vulnerables e que ten un desconto do 25% na factura, tanto no término de potencia como na enerxía. Este desconto, que é para pensionistas, familias numerosas, persoas en desemprego, pois este desconto só se pode optar a él no mercado regulado. Se estás no mercado libre, xa non podes acceder a él. Calquera pode acudir á Unión de Consumidores en busca de consello, mellor con cita previa, e así enteraránse de que hai empresas que cometen abusos. Pois a verdade é que si estamos notando por parte das compañías do mercado libre, notamos que están realizando campañas de comercialización bastante agresivas, no sentido de que van polas casas da xente, lles piden facturas e sin o seu consentimento están cambiando os do mercado regulado ao mercado libre. Claro, iso é avisar a xente que claro, que cando lles aparece un comercial pola porta, que vexan ben as ofertas, que non decimos que non sexa ventasosa, se é ventasosa, que o lexan ben, que non firmen no momento, que se queden coa documentación en casa, que non entreguen facturas a descoñecidos e que lean ben e con atención as condicións das ofertas do mercado libre. Todo o que sexa aforrar é bon, e a factura da luz só é darnos desagradables sorpresas. Toda a información ou axuda, benvida sexa.